O clube leva xa uns anos traballando moito co que son as raíces e a cultura de Galicia e penso que este proxecto vai moito nesa liña, non? O ano pasado comenzamos facendo as ilustracións para o que son os match day da temporada e do tanto da Liga como da Europa League. Como funcionou ben, propuxemos este ano manter esa liña, pero en vez de facelo nos directamente, facer unha escolma de ilustradores e deseñadores galegos e que cada un deles faga a súa visión do que cada encontro. Cada partido de Liga para un ilustrador o seu traballo, a súa reinterpretación do que é o enfrentamento entre os dous equipos. Pois hai ilustradores, hai deseñadores, hai muralistas, xente máis do graffiti, que no fondo podería ser case un catálogo, un atlas do que é o mundo creativo agora mesmo en Galicia. Ao final a IA é unha cousa que está no día a día de todos, non podemos estar de costas a ela, pero parecenos moi guai que o club para un proxecto así posiciónese e elixa un traballo máis artístico, máis de autor, máis artesanal, non? Este proxecto en concreto é unha oportunidade especial para pôr en valor o talento do sector en Galicia, que poder facer un traballo especial e que quede aí, que todo o mundo comece a valorar o que fan todos estes creadores.